Da noite co premio ao mellor labor de comunicación en medios impresos. O xurado, á hora de decantarse polo premiado, tivo en conta, ademais da súa actividade, a mordacidade e a acidez da súa prosa. Falamos do xornalista Nacho Mirás. Este vigués defínese como un contador de historias. Un xornalista deses que non aguanta moito tempo na redacción. Gústalle estar na rúa e mantelo contacto coa xente. Formouse académicamente na Universidade de Barcelona e profesionalmente na Voz de Galicia, onde entrou no 91 como bolseiro e onde continúa hoxe na Delegación de Santiago. Pasa a metade do día no xulgado, ocúpase de tribunais e sucesos, pero tamén é habitual velo formando parte de equipos especiais para cubrir acontecementos relevantes. Nunca esquecerá o seu traballo durante a catástrofe do Prestige, nin o que viu o pasado mes de agosto cando percorreu Galicia en plena vaga de lumes para contarlles aos lectores o que estaba a ocorrer nos montes. A entrevista é outro dos seus xéneros favoritos. Empezou case por casualidade e agora son moitos os que agardan a contraportada do luns para ler a cara B de Mirás. Din que a súa pluma é ácida e mordaz. El responde que prefire pasarse antes que quedarse curto, que ten algo de mala uva e que por algo será que o seu blog en internet se chama rabudo.com. Nacho Mirás, ligado profesionalmente á La Voz de Galicia, viviu con intensidade, como contábamos, moitos innumerables acontecementos informativos dos últimos a vaga de lumes deste verán. Entrega o premio Xosé López, profesor da Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago, e recolle Nacho Mirás. Son un home de escribir, non de improvisar, entón traía unhas cantas cousas aquí. O que eu non sabía ao recibir este premio era que con el iba a vir outro aínda maior, que o agarimo e o recoñecimento de tantísimos compañeiros dos distintos medios de comunicación de Galicia, sobre todo tamén dos meus compañeiros do xornal de La Voz de Galicia. É de xustiza que eu lles dedique un galardón que premia o labor da xente das redaccións, da tropa, dese exército de obreiros ilustrados, como me gusta chamarlle, que cada día nos embarcamos na aventura incerta de contar a vida, o que acontece na vida. Vai por eles e vai tamén por Pepe Mirás e por Toñita Fole, meus pais, polos meus irmáns José e Sandra, e desde logo por eses ollos azuis que alumean a miña vida e cada palabra que escribo. De todo corazón, grazas. Esperamos seguir informándonos con Nacho Mirás, un virtuoso das palabras, e nos seguimos informando destes premios.